Esta é a calle do Canal. Calle do Canal. Sí, por aí tamén baixaba o Rejo da Fonte da Cal. E por aquí tamén baixaba, pero baixaba aquí pola direita. A casa era unha tenda, onde ven esa muller un pouquiño máis arriba, á izquierda era a tenda do Canal, tiñan unha tenda, unha taberna. Tenda e taberna ao par. Sí, e logo, aquí ao lado, mismamente, a espalda desa muller vive o tío Lancha. A casa do tío Lancha, o que tocaba a gaita. Pois sí, sí, esa, a primeira casa dereita. Despois dese muro era a casa do tío Lancha. Esa. Tamén vi o Pardillo. Sí, na de arriba o tío Pardillo, na da esquina, e abaixo o tío Lancha. Sí. E logo na esta da Porta Blanca, nesta vivía, había unha tenda. Era a tenda do tío Juanito Rei, que en gloria estea. Era unha tenda, eu lo teña no ceu, que prestaba moito a xente, iba a xente que non tiña para comer e iban buscar as cousas fiados, sempre coitado pa el. Estaban os homes a esperar a ceifa do río para ir pajarlle e o mellor... Non lle pajaban? No, pajabanlle, pero el non quería cobrar porque sabía que a xente lle faía falta o diñeiro máis ca el. Esas personas non existen agora. Aquí vivía o Vasco, nesta. Sí. Viviu. Arriba vivía unha filla, tía Irene. Chamaban yo mo Vasco. Vivía aquí.